Eu creo que CE, efectivamente, xa houve varias visitas institucionais, coñecemos bastante ben as necesidades do Concello. O Plan Único, sabedes que o ano 2019 bateu o récord de inversión, con 100 millóns de euros, e cando un repasa en que investimos eses orzamentos provinciais aquí no Concello de CE, nos damos conta que están investidos no que son servizos básicos hacia saneamentos, como pode ser a edar de Ameixeiras, como pode ser os bombeos de Campa, o acceso a xallas, rúas, como a de Pepe García ou a de Magdalena, por exemplo, a escola de música ou as aulas infantis de Brens, ou equipamentos deportivos, como pode ser o campo de fútbol ou como pode ser a propia piscina municipal. É dicir que tocamos os servizos básicos, abastecimiento, saneamento, equipamentos do propio Concello, xa non por falar dos beneficios que obtén CE por ser beneficiario do plan de emprego da Diputación, que leva creado aquí en CE 80 empregos desde o ano 2015. É un grau de área que aporta a Diputación que se pode cifrar en 80 familias que teñen traballo a través das axudas financieras da Diputación da Coruña. Por tanto, seguir comprometendo esa mesma axuda, tamén a Fundación Fernando Blanco, que veremos concretada nunha axuda no primeiro expediente de modificación de créditos que teña a Diputación da Coruña.